A pesar das reiteradas denuncias presentadas no Concello exixindo unha solución rápida e urxente ao avanzado estado de deterioro que presenta o paseo marítimo de Carragueiros, a día de hoxe seguen a obter a calada por resposta por parte das autoridades locais. Deterioro, isto cada vez vai a menos, nadie fai nada, nadie arregla nada, claro, cada vez quedaremos sin nada. Mándanse escritos, chámanse, faise chamadas, todos pasan de todo, excusas baratas, este é o que hai aquí. Isto leva aquí dende finais de outubro, está os trozos en varias praias divididos, de feito falta un, de 4 ou 5 que había, solamente queda a plataforma e máis un trozo. Ademais da mala imaxe que dá, consideran necesario actuar no paseo para evitar así posibles riscos aos usuarios que a cotío transitan por el, pois en máis dunha ocasión xa se produciron caídas. Aquí unha señora se pegou un golpe enorme, tuve que eu aquí axudala, como puiden, a pobre señora. Sabedes que está, mira, é un resalto, que isto non é, aquí nadie fai nada, aquí protestas e todo un desastre. Pero o problema non é exclusivo a este paseo. Denuncian tamén o estado no que se atopan outras zonas da parroquia, segundo eles totalmente esquecidas por este equipo de goberno, máis preocupado por atender só o centro urbano. Como isto non é o centro, é só o que penso eu, non? Como isto non é Boiro, pois evidentemente déxanos un pouco aparte. Ali onde está a Ribeira Grande é o paseo que dá, que vai un pouco para o porto, non? Cando ven así temporales e con marea alta, pois acumula bastante area, e da última ocasión tardaron dende finais de outubro ata mediados de novembro, sobre 3 semanas aproximadamente, en quitar a área dali. Ante esta situación e para evitar males maiores, pídenlle ao Concello que actúe dunha vez e realice as tarefas de mantemento necesarias para recuperar esta zona de gran atractivo turístico e medioambiental.